19 ofertas foron presentadas ás obras de reforma e acondicionamento da envolvente térmica da Casa da Xuventude de Ribeira. O orzamento da actuación ascende a 307.000 euros e o prazo de execución é de 8 meses. Un total de 19 propostas foron presentadas ás obras para a reforma do interior e o acondicionamento da envolvente térmica da Casa da Xuventude, segundo se desprendeu na mañá de hoxe, despois de que a mesa de contratación procedese a preceptiva apertura das ofertas. Situado no cruce entre a Avenida da Constitución e a Rúa do Estatuto, e cunha superficie construída de 743 metros cadrados distribuídos en 3 plantas, o edificio rexistraba unha serie de eivas que era preciso subsanar e, co tal motivo, encargouse a elaboración dun proxecto técnico. O documento inclúe a mellora das terrazas a través unha nova solución de illamento e impermeabilización acabada en grés, mentres que para as fachadas adoptouse un sistema tipo SATE. Ademais, todas as fiestras serán sustituídas por outras de aluminio. En canto ao interior do edificio, cambiaránse as portas de paso afectadas pola humidade, sanearánse as caras interiores e efectuaránse reparacións nas instalacións de electricidade e fontanería que o precisen. O orzamento da actuación ascende a 307.000 euros, IVA incluído, e o prazo de execución ascende a 8 meses.